Moitas gracias. Foi tan... A verdade que... Sí. No, dicía que foi tan complicado, tan intenso o partido, porque vos podíades amarrar a salvación, pero as zamoranas xogábanse tamén quedar na categoría. Sí, bueno, elas sí que xogaban absolutamente todas as opcións que quedaban, máis elas quedalle, non sei agora se é matemático, pero creo que sí. Bueno, quedaballe a nosa opción e despois intentar puntuar co Friola e co Oviedo. Por tanto, elas tienen moi complicado, bueno, outros días certificaron, pero intentaron conseguir os seus puntos para ter opcións ainda, saíron moi metidos no partido, con un bo ambiente no campo. Bueno, pero a parte nos costou, na segunda sí que xa fomos mellores que elas. Supoño que, bueno, para vos, para rapazas, para xogadoras, unha festa, non? O rematar o partido. Bueno, eu foi unha festa, pero quero destacar o comportamento que tiveron as xogadoras, que na máis acabar, elas se acercaron respetuosamente a xuntaros unha a unha, deron a man, elas se vienen chorando, vienen a por ali, bueno. Como se queda despois dun descenso, non? A miña rapaza foron, deron a man a todos, un par deles, bueno, ahora vamos a história, celebrámoslo dentro, que eles estaban defendendo. Fomos para dentro, e dentro sí que tuvemos a nosa celebración. No, pero un detalle de señorío tamén, non? Do que quere ser do Compostela. Sí, foi un detalle moi bonito de parte das xogadoras, por parte de todo o mundo que estaba solo. Sí, porque vos estabades moi ledos, pero tamén comprendíades un pouco, entre comillas, non? A tragedia que era para o Zamora o Eixar. Sí, pero eles era, bueno, foi o descenso, non estaban no descenso, elas estaban tristes, e, bueno, foi un acto de respeto sobre por parte das nosas xogadoras, que era felicitado públicamente. Acto de deportividade, por suposto, das xogadoras do Compos. Manuel, cal foi o momento máis complicado da tempada? Hombre, tuvemos varios, pero, bueno, sin lugar a dudas... As lesións, as que non podían xogar por temas de papéis... Sí, é que eso foi o principio, empezamos con tres xogadores internacionales, un nivel moi alto, pero resulta que non poden xogar, tenen que ver para o seu país, eso xa destaca moito os plans do equipo, desde a planificación da temporada a todo. Despois tivemos un momento duro da derrota en Oviedo, que foi un 11-0, que foi moi duro, pero, bueno, vendo a trayectoria de Oviedo, bueno, tuvo máis así tamén, non? Bueno, despois alguna historia máis foi por dentro. Bueno, a vindeira tempada, xa, bueno, quedan 2 jornadas. Manuel Buján sigue como adestrador do Compos, xa falaches co club, queres seguir, estás agardando a que che digan algo? Non, estamos, bueno, queríamos ante todo manter a categoría, non? Porque o proxecto, se non era na categoría nacional, ia variar moito, non? Lógicamente na outra categoría, pois, bueno, xa era máis complicado. Bueno, agora pendientes do clube, bueno, falaremos, estou encantado co proxecto, estou encantado co clube, bueno, non haberá moito problema. Pois Manuel Buján, enhoraboa de novo, tamén faina chegar tamén as xogadoras, que conseguiron que o Compos siga na segunda nacional do fútbol femenino. Unha aperta. Venga, moitas gracias.